Presentación por todo o alto das traíñas do Cabo de Cruz. O club desfilou onte polas rúas de Boiro, amosando as bandeiras que conquistaron os remeiros en bateis e traiñeiriñas. Coas temporadas de bateis e traiñeiriñas finalizadas e agora das traiñeiras, a Liga Galega comezará a finais de mes, mentres que a Escualabel Liga arranca o 5 de xullo e o Club de Remo Cabo da Cruz ten todo preparado para esas datas. Así o amosaron onte na presentación do equipo que se desenvolveu na Praza Galicia, aínda que antes os protagonistas foron os remeiros que seguiron sumando éxitos en bateis e traiñeriñas. Os integrantes dos equipos base paseáronse polas rúas de Boiro lucindo as bandeiras que conseguiron ata agora. Esta entidade e os seus deportistas están a facer unha labor excepcional, cos equipos de base conseguindo éxitos pouco correntes aos que xa nos teñen acostumados. Quero recordar que isto non é sempre así, pois tivemos moitos anos de sequía e traballo moi duro para lograr o que se ven acadando estes anos. E por isto, a día de hoxe, temos que recoñecer a entrega de todos e todos os deportistas, así como a labor imprescindible do corpo técnico formado por Dunia, Noé, Javier e Gustavo. Fíxose reconto dos éxitos conseguidos neste 2025, os que se agarda agora sumar máis na temporada de traíñas. A directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Margarita Hermo, felicitou os remeiros e remeiras do club por todo o conseguido no que vai de ano. É un orgullo vervos, é un orgullo ver este clube. Gealsa leva xa case que 30 anos ao vosso lado, primeiro como Inercia e agora con Rianxeira, e non podemos estar máis que felices de acompañarvos nesta etapa. Hoxe que presentamos o grupo, os nosos deportistas das traineras galegas e da ACT, ver como está mudando, como están entrando xa as novas xeracións nestas tripulacións de nenos e nenas, ver que moitos e moitas viñechedes da canteira, que empezachedes moi pequeniños. Recórdovos dándovos medallas de Alevíns a algúns de vós. E agora vexo que estades xa no primeiro equipo. A verdade é que é un orgullo. E destacou a importancia de que os integrantes das categorías base o pasen ben, desfruten do deporte e sigan crecendo como persoas e como remeiros. Dá a posibilidade de traballar en equipo, de aprender que o esforzo paga a pena, que acabaredes cas mans destrozadas, que me iba a decir a min, fai uns anos que eu tamén acabaría cas mans destrozadas co remo. Pero non importa, ao final, cada bandeira que ganamos, cada triunfo paga a pena. Así que, nenos, nenas, chicos, chicas, moita sorte no campeonato de traineras, sabemos que dairelo todo. Se chegan bandeiras, celebraremoslo, se non chegan bandeiras, seguiremos animando, Manolo primeiro, e de verdade que estamos felices como Gealsa de seguir acompañándonos. O concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, afirmou que é un orgullo ter no municipio o mellor equipo de remo de Galicia. Perdín a conta de todas as medallas, bandeiras, todo o que nombraron aí, campeonatos de Galicia, de España, é impresionante. Bueno, todo eso que está por aí, que vemos todo por aí, bandeiras galegas, bandeiras de España, eso evidentemente non foron compradas nos comercios de aquí de Boiro. Detrás desas bandeiras hai un traballo excepcional, un traballo arduo e moi grande por parte do equipo técnico e por suposto dos deportistas, que se merecen un fortísimo aplauso, ademais, por favor. Ademais, apuntou que dende o equipo de goberno seguirán traballando e crendo firmemente no Club de Remo Cabo da Cruz. Seguiremos apostando, estando aí ao pedeles, para que este clube siga medrando e siga sendo o mellor clube de Galicia e un dos mellores clubes de España. Desexarlle moitísima sorte tanto os equipos femeninos como masculinos da Liga Galega e, por suposto, o equipo da Liga ACT tamén, que todos sabemos que vai ser unha tempada complicada, pero eu estou seguro que van a estar aí, vamos a estar aí, e van a estar un ano máis. Iago Davila estará fronte da traineira que disputará un ano máis a Liga Escualabel, na que Cabo loitará por manterse unha nova temporada. Gustavo Vázquez dirixirá o equipo masculino da Liga Galega e Natalia Tubío fará o propio na categoría feminina.